Polo título do vídeo diredes: está tiempo a xa non sabo cá de inventar por falar de Castelao. Porque claro, se vos digo que Castelao era polifacético, pois, eu que sei, pensaredes que era político, que era igual profesor tamén, médico, artista, rollo pintor e así, pero actor. Desde cando? É que outro día, vou me facer aquí un pouco a mochufa, salín por primeira vez nun filme, porque fixen de figurante, e acordouseme que Castelao tamén fixera un papel nunha película. E dixen, bueno, pois terei que facer un vídeo. A ver, xa sei que chamarlle actor pois non é o máis correcto, porque non ten unha carreira, nin foi a súa paixón, pero Castelao non saiu en calquera película, saiu no primeiro filme de ficción galego. Que non faría este home na súa vida? Pois este filme podemos velo calquera persoa en internet. Chámase Miss Ledia e estreouse en 1916. Rodouse na Illa da Toxa e outras localidades de Pontevedra e está, claro, en blanco e negro e destas películas mudas, das típicas que che sale así unha pantallinha en negro, os subtítulos, logo a escena, todo sobreactuado, para que, claro, era como un pouco teatro, porque claro, non podías falar, entonces tiñas que sobreactuar, como a mí. Podemos vela grazas a que o Centro Galego de Artes da Imaxe restaurouna en 1996. E bueno, dirixe un home que se chamaba Xosé Gil, e saen nomes como Margarita Belén, Fefa Sandoval, Petra Gaztambide, Isidoro Millán, etc, etc, etc. Xente que non sei quen é, pero bueno, teñen o seu mérito, como a Castelao. A ver, para a nosa xeración que está acostumada a un ritmo de vida superacelerado, todo queremos bom, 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 estamos acostumadas tamén. Bueno, o que se estila agora é ver TikToks, que son vídeos super curtiños, e valos pasando, é dicir, as cousas rápidas. Se xa tarda en cargar, xa nos pomos tolos. Entonces, a ver, igual é un pouco pesada de ver. É curtiña, dura 20 minutos, pero claro, eu recomendo que a vexades, porque hai que ter cultura audiovisual e todo isto, ainda que eu non a teño. Pero eu recomendo que lle botedes un ollo, porque o máis surrealista é o seguinte. A ver, o filme vai dunha señorita rica yanqui, que é a Miss Ledia, e vai co seu tío a pasar uns días ao hotel na Illa da Toxa. Entonces, nese mesmo hotel están hospedados os reis de Suabia ou algo así, e uns anarquistas queren liquidalos. A trama está inspirada pois no atentado que desencadeou a Primeira Guerra Mundial, no que mataron o arquiduque Francisco Fernando de Austria e a súa muller, a condesa Sofía Chatec. E diredes, que carallo pintaba Castelao nesta historia? Era un anarquista? Non. Era un chofer? Tampouco. Pois nada disto, Castelao facía de cura. Sí, sí, de cura. Deixareivos aquí un fotograma para que o vexades, pero facía de pastor protestante que así, sen mira nada, casa a unha parella que está ali. Que eu non entendi moi ben iso. Non sei se vos viste esa película e me poderíades explicar, porque sería de agradecer. Se non viste esa película, deixareivola abaixo. Creo que é bastante fácil de buscar e atopar. E bueno, espero que desfrutarades desta píldora da vida de Castelao, que supoño que farei moitas máis, porque Castelao, pois, é un puto saco sen fondo, en plan, sempre fixo algo máis, algo super random, e sobre todo moi interesante. E nada máis, espero que vos gustara, e se o compartides axudádesme moito, a que me vexa máis xente, e todas esas cousiñas que xa sabedes, deixo vos unha bola para que vos suscribades, e un vídeo relacionado. Abur.